Aquí Gustavo Varela, que tal? Que tal, Óscar? Se facemos un balance xeral moi negativo. Igual todo se arregla ben de ir a semana, sí, pero os partidos de ida, vaya desastre. Todos teñen que remontar, hai 5 equipos galegos, os 5 teñen que remontar, pero os 5 están en disposición de remontar. Comezamos ese, evidentemente, e ese Carlos García. Todos teñen posibilidades. Todo é posible. Matemáticamente, todos poden seguir na loita polo ascenso. Eu, de feito, confío en que haxe remontadas a vindeira fin de semana. Bueno, comezamos cun Racing de Ferrol que deu unha sensación de inferioridade preocupante ante o Nástic. 2-0. Bueno, viches tío partido, sí, Tito, a verdade é que Nástic. Xa vimos que na parte final da Liga finalizaba moi forte con 10 vitorias nos 10 últimos partidos. Non, o rival que lle tocou ao Racing de Ferrol, a verdade é que ahora mismo un equipo lanzado, non? Dos cuartos é o mellor cuarto. Sí, non, coa racha final de 34 de 36 puntos posibles. A verdade é que o que é en xogo non creo que fose superior ao Racing, pero sí para min foi superior en oficio, en afrontar, lle deixou a iniciativa o Racing de Ferrol, que a mí me sorprendeume, e aí, como vemos, a contra, robando e saindo rápido, fixo os 2 goles bueno, de maneira moi pronto, e logo... É que 25 minutos, 2-0, sí, e despois a vivir dese resultado. Se pode chegar un terceiro gol ben, e senón un 2-0 é un gran resultado, hai que recoñecelo para un partido de volta. En canto a xogo, a iniciativa do xogo, basicamente o Racing era o que levaba a iniciativa. Que pasa? Que o Nástic deixou facer, aproveitou moi ben as saídas, e cada saída foi gol. Sí, hai que escoitar o que dicía Aira, o adestrador racinguista, o remate do partido. Hemos entrado bien al partido, de hecho, durante esos primeros minutos pienso que teníamos el partido controlado, queríamos intentar que el Nástic desde un inicio no fuese intenso, no nos metiese en nuestra área. Creo que por momentos lo conseguimos. Lo que nos faltó durante esos minutos intentar hacerles más daño, hacer alguna ocasión para que ellos no cogiesen otra vez el mando del partido. Todos co Racing o vindeiro sábado a 6:15, a ver se consegue esa remontada ante o Nástic e continuar na loita polo ascenso. Repasamos o que pasou nos 2 partidos de ida das eliminatorias de campións, de equipos que loitan por subir a segunda. Os que venzan nestas 2 eliminatorias serán novos equipos de categoría de prata, así que penso que paga a pena, non, ver o que pasou neses partidos. Dende logo, porque ademais cun protagonismo galego no caso dun deses partidos que foi eliminatoria entre o Sestao e o Albacete, e na que o Albacete queda moi preto despois de sufrir moito, pero moi preto de voltar á segunda división. Partido con polémica, porque o Sestao tivo aí un 3-1 ao seu favor, despois o árbitro indicou un par de penaltis, bueno, para discutir. José Hernáez marcou por o Sestao. Lembramos que o Albacete está adestrado por un técnico galego, como Luis César, cun porteiro galego, que é Alberto. Sí. Noguerol tamén está no plantel, aínda que Noguerol non xogou. E aí, bueno... A min gustoume o Albacete. A verdade é que o partido non era sencillo, pero creo que o Albacete ten moito máis fútbol co Sestao e... Bueno, ahora mismo ten a eliminatoria moi franca. Sí, dá gusto de ver ao Sestao River en estas tesituras, tamén un histórico, ese campo das llanas que segue sendo o mesmo, absolutamente. É terrible ese campo. Tremendo. Se digo que é terrible. Bueno, vimos o empate de Rubén Cruz, un dos grandes goleadores desta segunda B, o 2-1 de Gerardo pro Sestao, o 3-1 marcado por Diamancá, e aquí as xogadas das que falabas, Óscar. Penalti no minuto 24 da segunda metade, transformado por Rubén Cruz, e penalti no minuto 86, transformado por Calle. Que foi moi inxenua esta xogada, porque o balón estaba moi fora da situación, co árbitro ao lado. E que ademais supuso a expulsión de Resines, do xogador do Sestao, e o 3-3. Vantaxe, así pois para o Albacete, que está, pois a iso, a un partido de ascender a segunda. En a outra eliminatoria, empate a 0, encontro
bastante aburrido, con poucas oportunidades. O Llagostera tivo esta a balón parado para intentar adiantarse no marcador por medio de Enric Pi. Igual era o partido que buscaba máis o Racing. Sí. Decidir todo no Claro, encontro de lógico. volta. Porque Sí, o que pasa é que este 0-0 o Racing ten que gañar, Sí, claro, calquer empate a goles. Sí. O Llagostera buscou máis quizáis a portería do Racing, o Racing con poucas oportunidades, algunha acción individual de Koné, pero bueno, xa decimos... falarase, Sí. ou estáse a falar moito deste partido precisamente de Koné por un xesto dende a bancada, outro xesto con Sí. carácter Está racista, circulando por aí polas redes sociais. dende logo, lamentable. Continuamos con iso. Daquela señora, ademais. Sí, Da que está ali detrás.